Enviacua, o cuidado da auga. En Viacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Segudos, que tal, como están? Benvidos ao Faladoiro nunha xornada que deixa moitas noticias que comentar. Un día histórico polo pacto eh, nuclear alcanzado polas grandes potencias mundiais e Irán. Estamos tamén pendentes, naturalmente, dos pasos que se teñen que ir dando pro terceiro rescate de Grecia. O Parlamento de Leno ten que aprobar antes dos xoves reformas máis duras que as que os gregos reseitaron no referendo do pasado domingo. E xa na casa, o noticia o acordo entre populares e socialistas para eh, renovar o Consello de Contas, o regulamento do Parlamento, da, da Cámara Galega, o Consello da, da Compañía da Radio Televisión de Galicia e, e, e a Valedora do Pobo, un pacto do bipartidismo que cuestionaban duramente a que, e BNG. O PSOE deixa para outro momento a elección dun senador socialista por designación autonómica, un cargo o que, como saben, aspiraba o líder do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro. En materia económica, Inditex volve a asombrar, asombrar o mundo, beneficios netos no 2014 de 2.500 millóns de euros, un 5% máis que o ano anterior, un 8% máis de vendas. En total, a compañía repartirá entre os seus accionistas 1.600 millóns de euros, deles preto de 1.000 serán para o fundador de Inditex, Amancio Ortega. En clave local, primeiro encontro entre o alcalde da cidade e o de da Catedral, como pasou en días pasados co arcebispo Monseñor Julián Barrio, houbo polo que parece boa sintonía entre Martiño Noriega e Segundo Pérez que respecta totalmente a decisión do alcalde e do seu goberno de non estar presentes en actos religiosos o próximo que temos máis inmediato a ofrenda o apóstolo parece que se levantan ben ben os nosos tertulianos de hoxe xa comprobaremos na tertulia os xornalistas Javier Carnota que tal Javier? Benvido, Ana Peón, que tal? Benvida Ana e o editor Pepe Arias, hola Pepe, benvido vos... tamén bueno, levados ben, pero aquí vai haber discrepancias, non? como a sempre as hai, non? Bueno, pois pues empezamos, vos parece, con ese primeiro encontro no Pazo de Raxoi entre o alcalde da cidade e o de Anda Catedral, e como dicía, unha presentación parece que a cousa vai ben, e oímos ver, pois, pues, eh, parecía que había boa sintonía, non? Neses imaxes que puidemos ver eh, previas a, ese encontro, e logo falaron xa para os eh, xornalistas, eh, segundo Pérez, como fixo hai uns días o arcebispo da cidade, restaba importancia a que Martiño Noriega non vai a estar na ofrenda o apóstolo. Eu penso que hai que respetar as opcións de cada un. Desde o punto de vista de que o alcalde personalmente non vai a unha misa, eu creo que iso non ten unha maior importancia. O que importa é unha relación cordial a nivel institucional. Somos veciños, vivimos en frente, servimos á mesma cidade, etc. Penso que o alcalde ten unha postura correcta e que o... Eu e nosotros temos que respetarla, e ele pode, evidentemente, facerse presente noutros actos que, que señan, que señan pois, significativos. E o alcalde avanzou que próximamente visitará as obras da catedral logo de recibir o convite do DEAN e dicía tamén, pois, o que xa dixo en outras ocasións, que o posicionamento de Compostela Aberta en canto a separación do poder civil e religioso non vai ser un obstáculo para manter boas relacións ca Igrexa toma de contacto cordial e agradable como non podía ser de do, outra maneira. A posición que que marcará o alcalde o goberno municipal non vai interferir no que deben ser unhas correctas relacións institucionais coa igrexa, que é unha das patas da da cidade como temos defendido moitas ocasións. Bueno, pues parece que esta ser unha boa semana para Martiño Noriega. Onte pleno no Concello unanimidade para aprobar as dedicacións exclusivas, o personal de confianza, representación nas comisións informativas, nos órganos, nos organismos municipais. Lembremos que na Coruña non hai aínda acordo no Concello da da Coruña e hoxe pues ese encontro co CODAM, pues, no que vemos esa boa sintonía eh, a marxe das discrepancias non? Eh, entre pues, eh, o goberno local e a Igrexa Compostela. Así que supoño, Pepe, que, que unha boa semana para Martiño Noriega, non? despois dunhas un inicio de, de mandato pues, así un pouquinho complicado. Non? Sí, a ver, eu penso que as, as declaracións do, do DEAN evidencian que, que, bueno, que, que estábamos diante dunha, dunha polémica un pouco engordada non? por parte dos, dos portavoces do PP e do PSOE, tamén Alberto Núñez Feijó se uniu non? A, a mostrar esas esas discrepancias cando a xuntanza xa co Arzobispo, vimos agora co Cedean, pois non parece que no que de entrada non vai haber excesivos excesivos problemas. Logo evidentemente hai cousas na cidade que xa se están a mover. Eh, bueno, xa coñecemos o programa das festas do do Apóstolo, que por primeira vez, bueno, pois van a ser descentralizadas en diferentes eh lugares e barrios da nosa da nosa cidade. Vimos tamén como as obras de Conxo xa empezaban a avanzar. E tamén, bueno, pois pues está un tema, un tema pendente que é o tema do, do intermodal que parece que polo que pasa en, en Madrid, non? Sobre todo, bueno, pois pues ainda non puido haber esa primeira xuntanza entre Martiño Noriega e Adif, non? Que esperemos que sexa, que sexa pronto, non? Entón, bueno, pois pues parece que, que en Compostela se van facendo as cousas lentamente, se van facendo ben e esperemos ver, ver resultados pronto. Menos ese Ana e Javier concordan contigo. Ana, ti tamén ves un pouco da mesma maneira este es inicio eu de mandato? O que vexo é que Martiño Noriega baixou o, o ton con respecto o que tiña na precampaña electoral. Quero decir que desde que alcalde, digamos que o seu sentido institucional eh, afondouse un pouco, porque eso que dixo hoxe de recoñecer que a Iglesia, unha das patas da cidade, desde logo non decía antes durante a campaña electoral, é decir que tivo un baño de, de realidade, non? Eh, ainda que mantendo non eh, esa división entre poder civil e poder religioso, o, o cal está claro, é que no noso país non hai ningún problema problema eh, porque hai unha clara <laughs> eh, división de poderes, por eso cando escoito este, este debate de, de separar religión e eh, poder, pues, digo, pero xe, hai moitos anos no noso país que non hai ningún problema en ese, ese sentido, que, que, que está todo claro, pero creo que baixou o, o ton con respecto a, ao que tiña inicialmente. Eh, gustome o tono do, do de un tono conciliador, un tono moi conciliador. Eh, como a él. Como, como non? Pero que, que, que está ben intentar eh, tender pontes eh, e e eh, buscar acordos porque é eh, indudable que a importancia que que ten o perso Santiago eh, eh a catedral de Santiago eh, na cidade é eh, que é indiscutible, Santiago é unha das tres cidades eh destino de de peregrinación das tres cidades santas, non se pode negar esa evidencia, quero decir que e se eres alcalde de Santiago tens que ser consciente del, non eres alcalde de Ibiza, con todos os meus respetos para Ibiza, en Ibiza pode pues, ter outros problemas, o mellor urbanísticos ou de terrazas, pero Santiago de Compostela non non é eh, Ibiza, eh, por lo tanto tens que ser consciente eh a frase esa, eh, repito de Martínño Noriega de recoñecer públicamente que a igrexia é unha das patas da cidade, pois quero decir que ata de agora non yo teña escoitado, con cal creo que Está un pouco eh, no discurso do pragmatismo de decir unha cousa é o que digo en campaña electoral e outra cousa é eh, é a realidade do do día a día. Eh un alcalde ten que ser alcalde de de todos os os veciños e eh, evidentemente a porcentaxe de cidadáns que que participan en actos relixiosos e que consideran que a ofrenda do apóstolo é un acto importante para a cidade, pois pues que penso que a porcentaxe máis alta dos que pensan o contrario, non? Eh, Javier, eso, Javier, Javier concorda nesa análise? Totalmente pues, no. <risa> <risa> pero cordialmente. <Pues>, sí, <laughs> pero desde a cordialidade, <laughs> desde a cordialidade, <laughs> por suposto. Eu daba impresión de que desde o pensamento conservador se está a intentar introducir unha Unha propaganda, un leitmotiv eh, veraniego que eh, ven a ser así como que todas as corrientes de esquerdas e movimentos producidos a, por, como consecuencia da crise e da xestión levada a cabo pola troika, etc., etc., están a caer no malo espírito de Sirisa, non? nos tamén damos para atrás e non ten por que ser, primeiro porque este señor non se atopa nas circunstancias nin ten que se estirar unha cuestión eh, de tipo económico como, como pasa co goberno grego senón que é eh, o alcalde de Santiago e eh, como podo eh, como moito, como moito, podemos decir que en un momento determinado se vive impregnado por o espírito de Pontevedra ou así, non? Decir, de que o alcalde separara eh, o, as presencias eh, civis e religiosas. Despois, non estou absoluto de acordo con que en España teñamos normalizada a relación Iglesia-Estado. De iso nada. É dicir, eh, nin ibis, nin patrimonios, nin púlpitos mitineiros en todas as eleccións, e non quero rematar en novaldos caídos. Pero se fai falta, a talama chego. Eh, a situación non é de normalidade. Precisamente, ou non ser de normalidade, en canto sucedeu isto, saltou un chispazo, porque se non non teña por que saltar, se non simplemente, ah, que chegou un alcalde de esquerdas. Lóxico, non vai. punto E xa está. Bueno, alcalde de esquerdas xa ouvo, non? Si, sí, ese ese foi. <laughs> se foi. Pois ala el, a la el, a mellor era dunha esquerda máis moderada ou tiña outros outras conceptos. Eu creo que eh ninguén máis do PSOE que Paco Vázquez ten defendido a súa religiosidade e a súa eh, confesión católica. Agora ben, é dicir, desde o punto de vista do seu propio partido, incluso lle ten reclamado, eh, a admisión da a confesionalidade do estado e incluso a convivencia de confesións eh no estado no estado español. Respecto a que si Santiago eh unha cidade de peregrinacións efectivamente, pero desde o punto de vista da marxe eh, norte terán que ver do punto de vista religioso, desde a marxe sur terán que ver desde a parte de vista da promoción empresarial, turística e cultural que supón para a cidade. Non? Eh, eh, eu quero preferendo a decir que brevemente, que es, a porque este tema que temos dado moitos días non pero brevemente. é un partido político, nin é unha empresa cando se fala de impostos IBI, eu quero destacar a gran labor social que está levando a cabo a iglesia que está levando a cabo Caritas neste momento é decir, que se fala de iglesia non paga impostos pero creo que hai que ver tamén todo o moito que está facendo neste momento eh, para, para axudar os máis desfavorecidos respecto a que non está normalizada a relación igrexe-estado e que non hai unha convivencia pacífica de religións en España, eu creo que que se si hai, e, e máis, eu sou incluso máis rotundo, eu, por exemplo, eu proibiría o velo nas escolas e, eh, eh, con esto todo, claro, eu creo que, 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 hai tolerancia, pero total total e absoluta, xa digo, eu personalmente sería partidaria eh, de, de proibir eh o o velo nas nas escolas pero, porque creo que atenta contra a dignidade das mulleres que para mim non é un tema relixioso que Pe, pero supone. pero que pero vamos a ver o tema do velo non é un tema relixioso é un tema de sumisión e que atenta contra a dignidade da muller Para mí non é un tema religioso, de verdade, vou que ok, é un tema eso que atenta contra a igualdade dunha nena que va ao colexo en inferioridade de condicións con un neno. Co tal, eh, eu vexo desde o punto de vista, pero que quero decir que hai unha convivencia pacífica de, de, en España, vamos, de religión Respecto, unha última cosa. Da demonización da que falas ti dos, dos alcaldes de esquerdas, non é demonización, claro, pero cando ves unha alcaldesa como Manuela Carmena que quere quitar en Madrid unha calle dedicada pues, a Álvaro Cunqueiro, pois a verdade que te levas as mans á cabeza, non? Quero que son propostas disparatadas non é que demonices e digan chega un alcalde comunista, que male ou ada colado, pois, proibindo, por exemplo é, que haxa novos hoteles ou poniendo limitacións ao turismo en Barcelona pois hai, hai temas que, que, que te preocupan e se fose empresario en Cataluña estaría preocupada en o caso, como galega, pois a min oféndeme que Manuela Carmena lle quera quitar unha calle a Álvaro Cuqueiro en en Marín, por que, que non se demoniza. Ah, a ver, que os feitos me remito. A eh, ver, os feitos que que moitos deles, pois pues, a verdade é que creo que son cuestionables. Pepe, a ver, eu penso que en, en relación a a cuestión que que vive esta cidade co polémica da igrexa, eu penso que o, o o problema son todos os eh, portavoces autoproclamados non da institución, non vemos que cando fala o arzobispo, cando fala o deán, bueno, pois pues a, a mensaxe que chega é outra, non? Pero claro, se falamos de, de Cáritas, xustamente esta semana, eh, ou a semana pasada, non, non me lembro, eh, Cáritas diocesana eh, en Compostela recoñecía, non? Que, que despois das eleccións había unha sensibilidade maior por parte deste goberno para as cuestións sociais, para a cuestión da pobreza, non? Quero dicir, esas son as declaracións que estaban aí. Logo, en relación ao programa, e o que nos dixemos durante a campaña electoral con Postela Aberta, sempre estableceu que, que as relacións ca igrexa, ca USC, con diferentes institucións eran importantes, non é unha cuestión de, de agora. Outra cousa é que o alcalde vai non eh, a, un, a un festeixo religioso que esa posición, bueno, pois pues xa quedou, quedou clara, ou xa, xa de ceder, nada, logo a min, claro, sorprendeme, non, a cuestión agora de, de empezar a falar da da liberdade religiosa e parece que, que os islámicos, sí, si, non? Quero dicir, o sea, no, aparte, é, hai que ter coidado, si. hai que, ter coidado que, o, que o Estado español estableceu relacións comerciais con Irán, non? Entón, bueno, quero dicir, pero, pero parece pero... que os ayatolás os valen e onten non valían, bueno. Pois, pues, en fin, eu penso que esas son as contradicións que ten no, cada quen. Non, eu só falo desde o punto de vista, e insisto, como muller, a min hai determinadas actitudes que se dit, visten de tema religioso e que me parece que atenta uh, uh, uh. A con a dignidade da muller, e lo como tema española, que afortunadamente, País. Todo o apoio, o tema de todo apoio de toda aquela persona que teña dos dedos de frente. Echa. Pero iso non ten nada que ver con decir que están normalizadas as relacións. O sea, Aquí hai unha prevalencia absoluta da confesión católica Pero, sobre as outras confesións. Pero confesión. non é prevalencia, é prevalencia social. No, te prevalencia 80, social, no. Eh, 80, eh, primero, 80% social, no. da población española é católica. Bueno, a tema... Nina, a nosa raíz cultural é o humanismo cristiano en Europa. É pre... de, de onde proven a nosa cultura? Eh, a, de de de, de provendo money oh, no. para Cristiano non Oye, o tema daría daría para máis, <laughs> daría para, para máis, pero pero hoxe temos hoxe claro, claro, temos moitos temas. Hoxe temos moitos temas. Docis, a inmensa maioría do noso país é católica. A, bueno, pues, tema si, daría, si, daría si, para máis, si, pero, pero pero temos no moitos temas, moitos temas dos que falar. Pero a inmensa maioría hai máis católicos que que. Che vos parece? Me deixades que me gane o xornal calade por aí, Javier e Ana Gratas os dous calados. Imos facer unha pausa para a publicidade, deixamos aparcada eh, o actualidade local, porque hai moitos temas tamén que nos chegan pues, pois, de outros puntos, outros focos de atención informativa. Só so quero lembrar, eh, bueno, hoxe se falaba nesse encontro entre o Deán e o Alcalde da afluencia de peregrinos, só so o sábado chegaron 2.000 peregrinos á cidade e desa cuestión eh, do fenómeno xacobeo e do tirón do Camiño de Santiago imos falar o xoves nun programa monográfico no que estará o Deán da Catedral Segundo Pérez estará tamén a directora da Xencia de Turismo de Galicia, será o xoves a hora de sempre da, da tertulia. Facemos pequeniño Descanso, a volta falamos xa doutros temas de actualidade, por exemplo, o acordo entre PP e PSOE para renovar os eh, órganos institucionais mmm, galegos. Viacqua, o cuidado da auga. En Viacqua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos, queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Trabajamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darse un mejor servicio. Seguimos la tertulia hoy en la compañía de Ana Peón, de Pepe Arias sede Javier Carnota. Como avanzaba eu antes de pasar a publicidade, hoxe tamén é noticia ese acordo entre Partido Popular e Partido Socialista para renovar os órganos institucionais da comunidade galega. O primeiro dicir que eh, o PSDG non terá eh, de momento senador por designación autonómica nin José Ramón Gómez de Esteiro nin outro, aparca de momento esa cuestión para que se poidan renovar eses ese órganos, o regulamento da Cámara as vacantes, as, os postos en cubrir no Consello de Contas o Valedor do Povo, que será eh, a Catedrática Miragroso Sotero colaboradora durante moitos anos desta tertulia e o oh, Consello de Administración da Compañía de Radio Televisión de Galicia un acordo moi cuestionado hoxe por AGE e polo BNG que falan de acordo do bipartidismo eu non sei se considerades que é un acordo normal eh, pues pois no noso sistema democrático ou hai algo que reprocharlle os grupos maioritarios Javier, por exemplo, na, na túa opinión non sei por que por que empezas Pois pues empezo por ser que hai moi poquinho valor por parte do Partido Socialista non exixir que se incluya tamén o, a cobertura do senador e a cobertura do Consello de Contas, especialmente porque eh, no tema do Consello de Contas había unha proposta que se fixo pública, polo tanto, que saliu o número e saliu tamén o seu receitamento, simplemente polo feito, precisamente, de ser membro do partido que o propón. Xaquín que, que... Fernández ah, haga, no, que haga, haga, decir, que de non? Era o o proposto inicialmente polo PSDG. É unha cuestión política, é unha cuestión política, eh, home, todo o mundo vai proposto por alguén o que hai que ser quizáis menos hipócrita a hora de, de facer os nomeamentos se si te vas de parte de alguén, pois pues vas de parte de alguén e sempre vai haber esa, ese sencillamente, esa vinculación non? E, respecto ao senador, pois pues, eu creo que hai que dar un nome ese non pode ser eh, o secretario por as circunstancias que se teñen dado eh, supoño que hai banquillo suficiente como para facer cobertura de eh, ese posto, se si é que se, se, se creía necesario facela, é dicir, que ese posto estivera coberto se si, si era a necesidade de cubrir o posto de senador Por autonómica, é dicir, que houvese un representante uh -huh. galego no Senado representando a comunidade Ou se si había outras motivacións Había unha cobertura por parte dese, dese posto dunhas necesidades que tiña en ese momento o Partido Socialista Queda moi en evidencia, non? Despois, se hai que empezar polo, bueno, paledor, por suposto, nada que decir Evidentemente, unha compañera desta tertúria, que temos compartido momentos eh, Donde ten demostrado a súa lucidez e valía Eh? Uh -huh. Eh, e, ninguén vai falar do seu currículo se todo mundo tivo oportunidade nestes casos eh, de facer eh, seguimento vía internet, simplemente se as dan conta que eu creo que foi unha lección ben ben mirada e eh, por iso tamén acabo en seguida consensos. Uh -huh. No caso da Compañía de Radio Televisión de Galicia, a verdade é que recoñezo que eh, non sei se isto supón xa a entrada en vigor da nova lei uh -huh. ou non, eh, ou se, non, se trata dunha sustitución eh, a priori. Non, reduce ese número de membros, non? Xa, xa, xa entraría se, que a nova lei. Se, seis membros. A nova pasa... lei contempla eh, un consello de administración de seis membros fronte aos doce claro, que, que, que hai na actualidade. Xa sí. Lei en vigor, e, por lo tanto, fan falta que sean profesionais. Bueno. Ben, pois pues eu creo que hai que dar cobertura. Home, o espírito da lei o que representaba era de profesionais de recoñecido prestixio De novo, non vamos ser hipócritas, se son propostos polos partidos, pois eh, evidentemente con unha con unha relación ou con unha ou con un mínimo de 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 compartir as ideas eh, con ese partido, pero bueno, se, normalmente o que se trataba, creo que nese espírito da norma era facer unha cobertura con profesionais que aportasen a a ese consello, pois eh eh Unha, un valor engadido, non? Lógico, un balón engadido, claro. ¿no? engadido, que é lóxico. Eh espero ahí? que sexa así. Eh de todas formas eh podese caer na tentación, que espero que non caian de eh facer o mismo que co Senado, é dicir, dar cobertura a determinadas necesidades de membros do partido en lugar de de facer o contrario, é dicir, de dar conxente do partido cobertura a necesidades do país. Bueno, ¿no? pois pues, hai que eh, creo ese apunte moi oportuno, non? Creo eh, que, que é importante, non? Que, que, que porque, ademais, si a que se está a dar neste momento sí. por parte de que nos ten que ofrecer unha alternativa, pois pues, eh, creo que non é en este momento máis aceitada. Os cidadans ¿no? teñen toman nota de todo neste momento. Claro. Eh, Pepe, Juana, Pepe, por exemplo, ti como ves este acordo? Sí, a ver, a mí me parece un, acordo moi cativo, non? Que, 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 bueno, que sitúa a pluralidade do, do Parlamento de Galiza en dúas forzas, no PP e no PSOE, cando existen outras eh, expresións políticas, que se si, si, vemos un pouco a evolución bueno, que aconteceu nas, nas eleccións municipais, bueno, pois pues vemos que poden agromar formas que, que disputen, xa non só ser a alternativa, non? senón incluso ser a forza máis, máis votada, como así aconteceu en, en Santiago de Compostela nas pasadas eleccións municipais. Entón, esa falta de pluralidade, eu penso que ten unha data de caducidade, neste caso, dun ano, non? Ata que se enxan as, as próximas eleccións autonómicas. Entón, nese sentido, penso que debería de, de, de ter sido máis inteligente eh, o goberno da xunta e plantexar algo máis máis amplo. Logo, en relación ao que comentaba Carnota, eu estou de acordo, de acordo con eu. Eu tampouco veía o papel de besteiro en, en Madrid, no Senado, non unha institución tan opaca, que realmente está tan desprestixada, pero claro, agora mesmo, bueno, pois Está nun, Así proceso, aquí, tío, de feito. está nun proceso. Está nun proceso que claro, veremos a ver, veremos a ver como, como acaba, non? Pero sí que me preocupa un pouco, non? Esa, bueno, pois pues, esa, digamos, eh, situación do PSDG que parece que non, que non acaba de de asumir o seu papel, non, nin de nin de ofrecer unha alternativa neste neste momento, porque bueno, o que fai o PP xa o coñecemos eh de sobra. Ana, bueno, primeiro, eu creo que os acordos eh sempre están ben, non? Que o Gallaxe, os partidos políticos fosen capaces eh de poñerse de acordo en moitos máis temas, non? Ainda que non sexa necesario aritméticamente, creo que o consenso e entendemento, pois que, que sempre é, é bo. En este caso, pois as maiorías necesarias para a renovación dos órganos, pois están establecidas por lei, son maiorías reforzadas, no, en algún caso de dous tercios, en algún caso de, de tres quintos, eh, pero eso é o que se fixa a lei e o que se cumple en este caso, o feito de que un partido teña máis eh, deputados ou teña maioría, o que PP, o PP, PSOE sumen esa maioría reforzada, pois son os cidadáns que o deciden co seu voto nas, nas urnas, non? E, cando haxa eleccións, pois de novo os cidadáns se pronuncian e son os que determinan as maiorías e as minorías, eu creo, sistema democrático. O sistema democrático, pois, é o que reflexa é o que votan os, os cidadáns e quen quere que, que os represente. Respecto aos senados, sei que o que a decir é impopular neste momento, pero Eu son unha defensora do Senado. Creo que hai reformarlo, eso sí. Creo que necesita unha reforma para profundizar o seu carácter de Cámara Territorial, non? para que poda ser Cámara de Primera Lectura, por exemplo, en temas referidos á reforma de estatutos, a financiación autonómica. Pero todos os países desenvolvidos do noso entorno son bicamerales, o Reino Unido e tal. Todos optaron por dúas cámaras. Eh, Primeiro, Cámara de segunda lectura para algunos temas. Eh, no nuestro caso tener un sistema autonómico, pues puede cumplir un papel importante en ese senso, como Cámara Territorial, que como a define la Constitución. Evidentemente hay que reformarlo. Eh, no sé si será necesaria reforma constitucional, solo regulamentaria, eh, pero hay que hacerlo. Eh, respecto a presencia de, de que también fue tema de debate estos días, de expresidentes autonómicos no Senado, pues uh -huh. yo creo que en esta línea de, de Cámara Territorial. pois unha persoa que foi presidente dunha comunidade autónoma pode aportar. Pois pode, pode aportar. Eh, eu creo que con austeridade, pois o mellor hai que recortar en gastos de viaxes, non? Pois que os senadores non podan viaxar, e os diputados, vamos, ese tipo de cousas, pois sí, que haxa que, que limitalo, pero que teñamos un sistema bicameral, como todos os países do noso entorno. De feito, mesmos países agora que, que aceden á democracia e eh, países de tal, tamén optan a maioría por, un, por sistemas bicamerales quero decir que pois, que algún fundamento en que exista isto eh, perfeccionémoslo e eh, que os partidos sexan capaces de chegar a un acordo para que haxa un senado que funcione eso como cámara territorial un sistema eh, digamos eh, quasi federal porque realmente o sistema autonómico noso eh, as competencias das comunidades autónomas son moitas, por exemplo, o caso alemán en en Alemania existe unha cámara territorial na que están representadas os Lander. Pois eh, eu creo que, que vayamos na liña de facer un Senado así, pero, pero eu non, de verdade, esa imaxe tan negativa do Senado, dunha cámara, donde, pois non, eu creo que, que e mesmo hai senadores que tamén fan unha labor importante de preguntas, de, de control aos ministros que van ali, eso depende das persoas que queras traballar máis ou menos que, pero eh, insisto, que necesito un retoque, unha reformulación ao Senado, creo que todo o mundo sí. o coincide pero eh, eh, eh As imaxes dun pleno no que non hai senadores eh, a de que aos cidadanes se os claro, pelos de punta non? pero, escoita, pero si ves as imaxes do Parlamento Europeo no Parlamento Europeo é xos onde hai sí. eh, o, o eurodiputado que fala e dous do seu grupo. Quero decir que, que se, si, se si fixamos o, o foco nas cámaras, pois seguro que hai moitas máis cámaras e parlamentos autonómicos eh, en outras comunidades que tamén pasa, pasa o mismo eh, sí. pero se xamos valentes, tomemos eh, medidas para que funcione de verdad pero, pero non este de verdad, ese de demonizar o, o Senado, pois de verdad eu non, o, non no comparto esa opinión. Por aquí, por aquí, o que queira, no, ver, sí, Pepe. Eh, quero dicir, hai unha cousa que ti dicías, claramente non? que sí. as posibilidades de, de transformar unha, unha institución sí. dependen dos resultados electorais. Non? O sea, nos aquí levamos 30 anos con gobernos do Partido Popular e do Partido Socialista con este Senado. Quer dizer, Landers, eh, os Landers alemáns, o modelo territorial da Cámara eh, alemana pode ser un modelo. Sí, pero que os Landers alemáns tenen banca pública. Aquí vimos o que aconteceu que as caixas de aforro, que eran algo eh, similar ou algo parecido a, a esas funcións, non? esas eh, Caixes, bueno esa banca pública que está vinculada sobre todo a obras a obras públicas no para no depender de, de otro tipo de, de... de, de bancos. Non, é todo o contrario. Entón, quero dicir, houve tempo para, para reformar o Senado. O que pasa que agora mesmo penso que o que se está pedindo non son reformas das, das institucións, non? senón abrir un debate fondo sobre que institucións queremos e como podemos eh, artellales. Eu penso que é o que está na rúa, non reformar o Senado, que eu penso que é algo que houve tempo suficiente por parte do PP e do PSOE para facelo. Houve tempo tamén para introducir outra cuestión para reformar, eh, para facer sí. unha reforma electoral, para que goberne a lista máis votada nos concellos. É eh? outro dos temas que, se, dos que se para Eh, estes días, é eh, unha proposta que vai presentar o Partido Popular é eh, rexeitada pola mayor, a maior parte dos grupos, non? Que que non, non é o momento, non sei, Javier, a ti pois que che parece, non? Me parece moi mal <laughs> Non me parece mal, quero dicir eh, a reforma eh, pode facer, eu teño, teño insistido non, non, ten que facela un partido que teño a maioría absoluta, como neste caso eh, o, o Partido Popular é eh, o único xeito, Pero senón nunca vai estar o partido que está na oposición non vai estar de acordo. Entón, hai que facela, moi ben. Eh, imos ir a, a esa eh, forza máis votada, ben, bueno, pois haberá que ver como é ese regulamento, porque ao mellor resulta que a presentación dunha coalición eh, polo outro lado deixa ao PP en minoría en todos os lados. Eh? Claro, deixa de ser a forza máis votada. Non obriguemos as demais forzas a facer unha fusión ficticia de cara a salvar un problema electoral, porque despois ben se ve que incluso son, chega incluso a acordos eh, para gobernar, cando se presentan incluso por separado, e eh, tendo en conta que eso supón pois, levar a mellor liderados enfrentados. Imagínate unha lista onde sabes que a único xeito que tes eh, de ganar e de facer un goberno conxunto é eh, facer un liderazgo previo, é eh, ordenado, é escalonado, co cual eh, faz incluso máis fácil que esos despois se sosteñan no tempo. Eh cuidadiño, non vai a ser que se estén preparando eles mesmos o veneno que os acabe de machacar. Es decir, hai que ter muitísimo cuidado a hora de facer ese tipo de reformas. Eu creo que o máis lóxico é eh, buscar fórmulas, como ben decía Ana no caso dos Landers, fórmulas probadas pola súa eficacia en outros sitios e que se podan adaptar. Es decir, dándole sempre despois o xeito propio, pero eu creo que as segundas voltas, eh o xeito que mellor pode identificar unha eh, máis Eu creo que a figura do alcalde que facela tamén presidencialista, no sentido de que aquí a xente confía moito no alcalde, pois non coñece xa prácticamente o nome dos mm. concelleiros, aí que esas os que nos movemos no ambiente sí, pero a maioría da cidadanía non, e non creo que por isto se sintan molestos os concelleiros no. deste de país, así o espero. Pasa cos ministros tamén, case, non <laughs> Bueno, pois, pero eu creo que hai que pensar que eh, hai que tender a darlle unha imaxe presidencialista de tal maneira que ti sabes que te vai a gobernar el e que el vai a ter un equipo de goberno que poida garantizar uh -huh. e eh, para iso na segunda volta pois pues, se pode conseguir e a xente ten que saber tamén dun xeito incluso máis claro do que xa ahora me parece que xa o sabe pero máis claro que esos partidos que se presentan sabendo que non van ser o mellor a mellora forza mayoritaria por si sí mesmos van a apoyar a unha persona determinada e eh, a un estilo de gobernar de xeito determinado e con eso eh, cumpliríamos de sobra con a reforma e incluso despois habría que pensar, que eu creo que tamén no que di Pepe, que na, na cidadanía, non a mellor no grado que o ve que o Pepe, pero si sí comparto con el o feito de que si sí existe na cidadanía algo que hai moito tempo que non existía, que é unha dedicación de parte do seu tempo a repensar cal é o futuro eh que lle espera ao, ao país eh respecto a como organizarse, a como organizarse institucionalmente, políticamente, etc, etc Então como a, a xente está poñendo a cabeza neso polas boas ou polas malas, os políticos van ter que dar unha saída e unha resposta. A ver, Ana. Eu, eu, eu dixo moitas veces que son partidaria eh, de que goberne a, a, lista, a lista máis votada. Eh, poño o exemplo de, do Concello de Miño, aquí, non? donde mm. neste momento hai un alcalde que é o único do seu grupo que, que foi apoiado eh, por... O... Que foi apoiado, si sí. sí. eh, pero quero dicir que, sí. que... Por, PT, por sí, pero, eh, pero por eso poño un exemplo, e eh, eh, hai casos <laughs> contrarios, en eh, Revilla, que, que foi presidente, volve a ser presidente de Cantabria, co apoio do PSOE, cando tengo dos concelleiros. É legítimo claro. e lesítimo, ilegal, decir, asustado, legal, é pero... dicir, asustado, asustado claro, a, claro. a, dereito, asustado a lei, pero... e non é asustado a dereito, é xa mesma lei, que governa a lista máis votada. Por iso me digo, claro. populares, xede valentes, mentras tendes todas as institucións nas vosas mans, faceda a reforma oportuna. Pero cando chega, pero a 15 que, que... días de rematar o mandato, eh? Pero como eu dixe moitas veces, atrás. volver a decilo, Eu sempre defendí que había que, que ir a un sistema de lista máis votada Ou de segunda uh -huh. ou de segunda volta Sempre uh -huh. sempre o dixen porque creo que hai pactos que mellor son injustificables Pero hai outros que, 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 que demostran que, que o sistema pues, necesita perfeccionarse non Para que non ocurran estas este tipo de, de cousas E eh, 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 quero lembrar tamén que ti decías eso Que cando están na posición ninguén quere reformarlo Porque Zapatero non o programa electoral, eh no seu momento levaba tamén unha reforma para que gobernase a lista máis votada ou ou segunda volta, quero decir que que non é, é algo novo, o todo mundo, todo mundo dilata cando Claro, claro, pero eu creo que, eh, que sí, estou de acordo que hai que ser sí, sí, valientes e sí. que hai que ir en esa liña eh reformarlo. Pepe. Pepe. Eu penso que esas reformas teñen tamén problemas, non o vimos cas cas deputacións en en Galiza, se non chega a ser polo problema que tivo de gal en Lugo, bueno, pues, despois de darlle moitísimo poder ás deputacións, o PP se, vi, se viría privado delas a gas no caso, no caso de Ourense. Non? Eu penso que eh, nos estamos indo un escenario eh, onde parece que non vai haber maiorías absolutas, non? En, clave, en clave de Estado, onde pode haber diferentes formas, non? Tal vez o Parlamento que mellor eh, simplifica iso o catalán, non? Onde existen diferentes forzas unionistas, diferentes forzas soberanistas que dialogan e parece que ninguna, bueno, pois pues, podría ser a lista máis votada. E claro, nun escenario así de, de bueno, pois pues, de fragmentación podemos encontrarnos que o goberno pois pues, lle corresponde a lista máis votada que ten o 17 ou 20%, non? É es un escándalo, non? Evidentemente ese é un modelo que eu penso que non eh, ese sí. penso que non é un modelo positivo e eu penso que en democracia democracia, pois pues, teñen que acontecer cousas como as que pasan no Concello de Compostela, non? Onde os diferentes grupos, pois pues, teñen que dialogar, teñen que falar, a hora de, bueno, pois pues, poder aprobar as adicacións exclusivas, ou veremos máis adiante co tema dos orzamentos, e eu penso que eso é positivo, non? Que as diferentes forzas, con diferencias, falen, dialoguen, e sí. podan chegar a acordo sobre cuestións que lle afectan o conxunto da, da ciudadanía. Outro, bueno, pois pues, intentar eh, facer trampas o solitario, non? Bueno, como vemos que non vamos a ter o que tiñamos fai 4 anos, bueno, pois pues, reformamos a lei e xa nos ponemos co 30% que a absoluta, pero claro, pode acontecer o que o que comentaba Carnota, que ese 30% pois non sexa do Partido Popular, senón de diferentes forzas que se unen e que lle fan frente a a ese proxecto neoliberal. No, o problema que... é que para xogar as eleccións hai que ir con as regras de xogo. E esas reglas de xogo son coñecidos E non se poden modificar en a no metade do partido Que despois, exactamente, como non se poden modificar A metade do partido, nin despois de saber susto o resultado Porque todo o mundo pide a lista mal votada Despois de ver como lle foi na feira Ninguém, Antes todo o mundo está en que Vamos a ganar, vamos a ganar E os únicos en ser votados Pero eh, o, o, o importante desto de É que todo mundo, ao o, coñecer a letra Da lei, se pode adaptar A, ese, a esas as esas regras de xogo. E eu creo que eso é algo que debe ter en conta tanto o Partido Popular como no seu momento o Partido Socialista cando tamén era hegemónico en España, que hai que ter cuidado de que os demais tamén se poden adaptar a esa lei, se poden unir e pode resultar que o que parecía unha lei de protección se convierte nunha lei vírica para, para, o que a propón. A ver, Ana, moi breve, moi breve. Os no, ¿eh? temas de segunda volta, pois pues vemos en países do nos entorno no, eh, eh, que están funcionando. Está, Por eso quero decir que, a, que, de que, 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 de que, que ver, é eh, que cando ti, eh, pero de, falabasti dun 10%, eh, igual que no, que o senado, pues sería como un... Lín... Ninguén sí. vai a discutir sí. que ten que ser unha cámara territorial, porque ademais, ninguén vai a discutir... Pero ninguén a reforma do Senado fallezanos, porque se discute agora. Bueno, por precisamente. Porque agora está en cuestión todo, Pepe. Eu creo no, que agora estamos nun agora momento queremos, político queremos no que se cuestiona absolutamente... Con, con parches, eh, a, a mí no parece que bueno, para bueno, nada. Nun momento de profunda crisis, pois pues, está cuestionando pero todo. Pero, no no pero, pero, normal é que os que están no, queren no, estando, saber. seguir estando. Non faré saber. Queren seguir estando. Entón, é normal que queiran poñer parches. O sea, hai que evidenciar o que o que sucede, e un eso é todo agora, e para estamos aquí, para expresar daquela maneira a xente na medida en que podamos eh, a nosa visión, a percepción que temos da realidade, e é esa, é decir, os partidos tradicionais, por decirlo así, os partidos que hasta agora eh, sustentaron os gobernos en España, están nunha situación en que ven a posibilidade de, de entrada de terceiros. E, polo tanto, esas reivindicacións que, ademais, agora volveron a, a, a estar presentes no pensamento da sociedade por distintos motivos, un deles na búsqueda de salidas aos desgobernos, pois fai que poñan parches, evidentemente. Non se arregla con parches, Ni se vai arreglar con parches, porque o parche non é suficiente. Agora ben, sí que fará falta, antes, despois, no medio serio? da selección, serais un, un espírito de reforma ou un espírito de eh, modificación do actual panorama político e das institucións que nos regulan. Bueno, non? Sí, porque breve, creo... Que... Breve, breve, sí, sí, Ana, moi sí, breve. É importante a representatividade, pero tamén un, un mínimo de estabilidade, non? Eh, creo que haverá que sí. facer unha reforma que combine ambas as sí, cousas, non? Sí, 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 Wow, pero é ese, que é ese es que son unha garantía de, de nada. Pero ese xente no goberno do estado que pasou directamente a a maioría son sí, está Por, por regra xeral, pero... supoño que buscamos claro, claro, a estabilidade, claro, non? Claro, bueno, quero avanzar, quero avanzar. Solo remato, ti falabas do caso de Santiago o acordo para as dedicacións <laughs> exclusivas, pero eh a situación que hai no concello de de Coruña onde son incapaces de chegar a un acordo. <laughs> fíxate o debate que hai para a deputación de de da Coruña onde as mareas O BNG etcétera, etcétera, eh, teñen unha disputa Pero para entera, ver que en que ten... Non, non, é que hai máis, está a eh, asociación veciñal de... de bueno, Oleiros. Sí, claro, eh, por eso etcétera, digo, nada, nada, nada. Que etcétera, Pepe. eh, quero bueno. dicir, mira o, o debate o... o, o bueno, pues contrapongan contra as dúas cuestións. Bueno, eh, temos menos de un cuarto de hora e teño dous temas máis que poñen arriba da mesa. Un, os datos, os resultados de Inditex no ano 2014, deixámoslo pro final. O outro Grecia, non un día máis, ainda que se echa moi brevemente, quero saber, bueno, pues, como vedes eh, pues este acordo o que, se, o que se chega a estas duras condicións que bueno, pues, ten que asumir o povo grego, estas durísimas reformas eh, que vai ter que aplicar de maneira eh, inmediata, hai, bueno, unha morea de reaccións algunha, pues, unha niña que apuntaba a Javier ao principio da tertulia, non? Pues, eh, o populismo nos leva a estas situacións no? que dicían hoxe dende o Partido Popular e logo pois, tamén reaccións moi duras contra ese acordo non? un tiro na, na caluga, un acto de terrorismo e queren nos convertir no basalo do Eurogrupo dicía hoxe Barufakis, bueno, non sei como vedes vos eh, pois todo a cuestión grega, a crise, Pepe, a resposta a ver, que se lle está dar que... Brevísimo, eh? O objetivo de, de todos estes movimentos, non? De, que, vimos eh, nos, últimos, nos últimos meses eran desgastar o goberno, non? E entón, nese sentido, o feito de que Chipras chegue vivo a, a este día, eu penso que é positivo, non? Con independencia de como se teñen que, que agora eh, diferentes cuestións. Eu penso que o que, plan, o que está plantexando a Unión Europea é unha cuestión política, que non ten nada que ver con criterios económicos. Barufakis, nesa carta na que ti falabas, falaba dun golpe de Estado sin tanques, uh -huh. non? E uh -huh. eu penso que é bastante, bastante descritivo do que vai acontecer. E a ver, eu penso que nestes momentos eh, o que se quere laminar non é o feito de bueno, das condicións de vida dun, dun estado pequeno, co 2% do PIB, tamén lembremos que un estado pequeno, pero que ten intereses estratégicos eh, importantes no Mediterráneo, penso que isto non beneficia para nada a Obama, nin a OTAN, bueno, esta situación que se está, que se está eh, a dar, sino o que se quere laminar nestes momentos é o exemplo, non? que diferentes gobernos dentro da Unión Europea plantexen medidas concretas. Non? Pero, claro, que, claro, se vamos despois aos papéis, vemos que a Alemanha vai a pagar, penso que 17.000 mil millóns de euros do rescate e o estado español vai a pagar 10. Non que a nivel proporcional, eu penso que o atraco non é só eh no caso dos gregos, senón tamén son dos estados lacayos, que, bueno, logo vimos como de guindos perdía as votacións, non? Evidentemente, pois pues, sempre o pelota da clase, pois pues, é o último, non? Que o, o que lle aconteceu a, a de guindos neste momento, non? Entón, bueno, eu eh, vexo a situación con, con preocupación, y, pero penso que debemos de dar un certo marxe e ver, ver que ven, que ven pasando, non? O goberno acaba de gañar un referéndum con 60% de votos e agardo que nunhas eleccións anticipadas as posicións anti axustese e antitroika, bueno, pois pues, poden conseguir un resultado análogo. Por aquí. Vamos a ver, o, o populismo eh, ten unha definición que é eh, propoñer solucións moi simples, pero imposibles para problemas moi complexos. Eh, Chipras, eh, Sirisa, pois, pues, eh, cando se presentaron as eleccións, pois pues, propuxeron unha serie de medidas imposibles, non? A realidade é imposible. Entón, agora, pois, pues, eh, eu creo que están engañando o povo grego, están engañando o resto dos seus socios europeos, porque o referéndum ti falas del, pero é moi curioso porque o acordo que acaba de chegar a las chipras é moito peor que o que foi supostamente avalado polo referéndum. No, no, é decir que é no, unha no forma, é unha no, forma de marear, fin, no. de marear a perdiz eh, e de engañar a xente porque as propostas que puña era imposible. E despois cando se fala de terrorismo financiero, a mí sorprendeme moito porque vamos a ver, eh, Grecia é un país onde hai un 80% de fraude no IVA, por exemplo, onde o imposto... Eso, eh, eh, pero deixa que remate. De escoita, no, no, gobernos... non, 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 escoita, pero non vou a... Ah, non culpo a a ningún país, estou falando da claro, situación. Pero eu sei, penso que a responsabilidade é de Grecia, vendo a xestión. Pero de, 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 es que escoita meu de, argumento, análogo, eh, deixa porque, porque, de que deixa falar, de falar, deixa de falar. Deixa que que Si, sí, deixa che, deixa. É un país onde o 30% non pago IVA, onde moitas persoas se xubilaban aos 45 anos, onde non está xeralizado o imposto da renta. Entón, por exemplo, España, España prestoulle aos gregos 30 mil millóns de, de euros e eh, eh, de onde salen esos millóns? Porque a veces parece que o dinero sale pois pues, é eh, o Fondo Monetario Internacional ten unha caixa, abre e vai dando O non, pois pues, é eh, dinheiro de todos os españoles que con nosos impostos con noso esforzo, con esfuerzo esforzo dos pensionistas españoles que se están apretando o cinturón, con esfuerzo esforzo dos funcionarios españoles que se apretaron o cinturón con esfuerzo esforzo de moitas persoas que saben que os cartos non caen do ceo, se prestan dinero a Grecia, e Grecia ten que devolvelo, ten que devolvelo e ten que tomar medidas, porque o que non ten sentido, tú imagínate o que opina unha telefonista alemana de 65 anos que se jubila aos 66 e que está co seus impostos dando axudas a Grecia onde un funcionario se jubila aos 45 anos. Quero decir que, que hai que pensar tamén eh, eh, en, en por que Grecia está así, porque habrá que tomar medidas de Neste este sentido, medidas, una profunda reforma fiscal, pero que no se puede prometer, pues pois, cartos para todos, e son unos terroristas financieros. ¿Te consideras que una telefonista alemana, por ejemplo, que, que no se puede jubilar a esos 65, E que exige oh, a Alemania, a ver, co dinero, eh, no son nosos impostos a ver cómo gastas, ¿te crees que un terrorista financiero? Es que de verdad. A ver, Javier Carnota, a ver que che responda. responda. Nunca vale con una telefonista alemana. ¿Qué ¿no? responda, pero, ver, Javier Carnota? A ver, para, para que nos no, Javier que, temos, que temos pouco tempo, Javier. No Javier. Eu preguntei por esa telefonista <laughs> e boa persona tampouco é. Sabes por que? Porque, mira, despois, despois ven a España a chupar os impostos dos españoles facendo turismo de sanidade E a mí pareceme mal, é que para? Claro, bueno, Grecia, claro. Grecia, a ver, Javier. Claro, si o problema. Mal, ver. problema é que non son vos todos os do norte. Eh? Non son vos. Son países, ademais, con tendencia invasora impresionante. E eh? parece que non a dan perdonado. E agora, agora en serio. eh, agora en serio. Mira. En serio. Eh, bueno, outro, quero dicir, que digamos que na forma tiña certa comicidade, pero a mensaxe era absolutamente seria. En incluso hasta diría que rigurosa. Mira, eh, o, o problema que ten Alemania e toda esta xente é que eh, eh, os, a, os que nos poñen non son os que mandan tampouco. Eh, Merkel, toda esta xente que parece que é superpotente e tal, eh, no fondo están en mans de eh, uns fondos que non coñecemos eh, as súas... Eh, cabezas, non se lle pode poñer os fondos anónimos que son os que están a financiar todas tes, estas aventuras, porque donde se teñan acumulado a, as grandes, eh, os grandes nichos de cartos dos que tirar, non? donde existen esas liquidezes impresionantes, que bueno, todo o mundo ten que saber que prácticamente o vende de onde non deberían, a decir, de onde non se deberían ter sacado nunca porque non teñen eh a mellor un unha procedencia moi clara, o veñen do petróleo. E por lo tanto, todos nos podemos facer unhas imaxes máis ou menos de economías emerxentes, zonas eh, eh onde o que emerxe son as herbas eh, malas en, en grandes colinas e eh despois pois, pues, eh, o, o que sale do, do petróleo. ¿no? entonces Entón, dai, como, como estamos en mans deste de, de, de tipo de xente, eh, pois, pues, ao final, se toman decisións que o que fai ese, esa, esa outra xente que si sí coñecemos, Merkel, Rajoy, etc., etc., eh, pois, pues, eh, vender políticamente, eh, que o seu traballo, eh, esta asfixia, porque ti todos os que dixaches aí que estaban pagando a débeda de Grecia, a fin ao cabo, era a clase media baixa a clase baixa. Pensionistas, traballadores, a telefonista alemana, etc. Igual que, se fai aquí, igual que se que, aquí, no, e igual pero que en Grecia. É normal que, que esa xente este a estas narices de ter que pagar o que demanda a esa xente a que se debería decir dunha de vez, mira, no, no, prestaches nosos cartos aos bancos nosos, realmente, porque iso pode ser o problema, para facer unha serie de negocios que tende super amortizados da burbulla en España, do turismo en Grecia, de as obras eh, en, en Francia, da situación, eh, de, pues, un combinado de ambas en Italia, etc. etc. O sea, en todos os lados, se un investimentos que vos foron ben, non chupedes máis, ahora ainda queredes os réditos dos cartos, bueno, e eh, supoño que haberá outra maneira de xestionar isto, que non se sempre, poñer aos demais en unha situación bueno. de, de de vértigo absoluto, máis sempre eso falando pongo... como sempre estivese falando vais. de Grecia, teño que interrumpir porque non me queda outra diferentes posicionamentos na mesa que eso bueno. estaba moi ben e seguiremos en vindeiros días sinto Javier, perdóame, pero, no, que teño... no, pero quero dicir que Sipras non está tolo. É que, que tema bobo É de no, no. <laughs> un tema y engaño a engañou E hai moitos cousas E vou te unha cousa España que está nunha situación moi parecida a de Grecia neste en este momento en canto a consideración E acaba de demostrarlo o señor de Guindos Porque acaba nos de superar por esquerda Un país que ademais, home Digamos que por súa nobleza A hora de manesar os diñeiros e as finanzas Non é porque o máis parecido a un paraíso eh, Luxemburgo Teñe. Pero vamos a ver, ah, para na. rematar, eh, o tema de, da, da elección do, do Eurogrupo, eh, pois os analistas políticos, eh, de feito editoriales en periódicos non españois, e eh, consideran que o feito de que se realixise a Dissembol foi, foi precisamente pola situación en Grecia eh, é a persoa que está levando esta negociación complicada un pouco de decir, se si facemos agora un cambio fondos, eh, pues, home. evidentemente na Unión Europea hai unha preocupación en todos os países polo futuro de Grecia eh, e polo que pode pasar Diesel. Diesel. ¿Ana? Diesel lo mismo lo, lo mismo le apriete o cuello a un griego que me <laughs> cargo un español e colga, non hai ningún problema é un tema así porque a situación é unha cuestión de momentos sobre todo cando non hai tempo complicado. Temos un minuto e medio para pedirvos valoración sobre pois, pues, os resultados eh, de Inditex. Houve xe xunta de accionistas a aprobar as, contas do ano pasado con 2.500 millóns de euros en, en ganancias. Eh, tendencia ascendente que continúa nesta 2015, non? Máis de 500 millóns xa de beneficios no primeiro trimestre do, do ano. Con Javier xa falei algunha vez do, milia, pues, Inditex, pues, non? Se si queres acabar conmigo rápido, digo que a la Guinea a mí nos llena do gollo e satisfacción <laughs> os beneficios deste de señor, sobre todo porque al fin y al cabo algo ponen también en, en empleados en la tierra y eso hay que hay que valorar pero después también, también labor social también hay que decirle eh, también la rabia social. que puede salir mañana si quiere a decir o orgulloso que está dos beneficios e do que leva a súa empresa, pero vai non facer ca a camisa de outra marca, que a súa barriga non lle vai permitir levar as tallas que leva e que fai todo o grupo Inditex. Pois de novo petición a Inditex que faga tallas grandes, vai, eh? eu tamén me sumo, por suposto. É vergoñento <laughs> que despois de ganar 900 e pico millóns teñas que levar a camisa de outra marca, a mellor tapada. Bueno, igual, igual, y, igual, a si fa. igual a él Igual si a él se ya fan. A ver, Pepe. A mín a verdade é que non me deu moito que pensar. Del corte inglés. Eses, eses datos, non? Quero dicir, a, a única dúbida é saber onde cotiza, non? Porque supón que unha parte do, do, desa riqueza se quedará no, no país, na xente que traballa nas, nas, eh, bueno, nas diferentes fábricas pero tamén, bueno, unha parte moi importante da cotización en Irlanda precisamente porque os tipos son máis baixos, non? Entón, penso que eso non, bueno, pois, pues, quero dicir chamalo empresario galego, un empresario. Ah, no, pero no aquí, empresario pues, galego, xa. No, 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 decir... precisamente por iso. Agora dicir que un empresario que sea astuto tampouco lle vou a poñer en desvalor, Bueno, home, que que é que, ah. que só faltaría é que tamén como vos ah. poñedes, ah. É que, de verdade. Un <laughs> empresario que crea os postos de traballo, que que crea, pois pues, eu creo, novos postos de traballo o Ah, eh que, que creo que é digno de estudiar o fenómeno de Inditex que empezou con unha pequena tenda que agora figura na lista Forbes dos, dos eh, millonarios, pois pues, eu creo que algo ten que facer ben, non? Eh, eso. O que son malos son os políticos, que son incapaces de atraelo para que eh, tamén Eh, cotiza aquí, é dicir que que pago os impostos aquí eh, pois pues volvemos ás grandes eivas que ten esta unión eh, europea financeiro económica. Pero a globalización, que, a ver que pedimos, a ver, que podes, Javier, tú eres eh, vos sobre a mesa, temas como da globalización sí. económica que pero creo que que, ser... que son moi sí, complexos. Sí, sí, sí. Pero si si, pero pero rematamos, que teño que despedir, teño que despedir ana. Non, non, pois pues, o que decía, é que que aunque só sella por os postos de traballo uh, que crea eu, sí creo, unha empresa que está en Arteixo, que está en Galicia e que, eh, que, que, moda, que o leva e nombre de Galicia, tamén. de algún xeito ao longo do mundo, non? Eh? Creo que, que é digno de... de Tallas grandes xa de, de <laughs> <la unha. risas> Bueno, deixámoslo, que hemos xa fora de tempo Grazas aos catro a Javier, a Pepe, a Ana eh, Creo que está deseado oficialmente de vacacións do Faladoiro eh Así que nada, descansade no bran e vemonos logo a pues volta descanso, en setembro. No <laughs> <laughs> que nos vamos a seguir debatindo agora <laughs> cando saímos aquí. Como tantas veces. E se non organizamos un café. Bueno, a todos grazas por seguirnos. Mañá deixamos os temas habituais. Temos eh, cita cos, eh, co alcalde de Teo, con Rafa Sisto de Son de Teo, cos voceiros dos grupos eh, municipais, eh, do PSOE Uxía Lemus, eh, o número 2 do Partido Popular, eh, Antonio Sánchez, e eh, o voceiro do BNG, Manuel Anxo Fernández, a hora de sempre, para analizar como empezou o mandato no veciño Concello de Teo. Viacua o cuidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.